Bueno, eu cando comecei a facer investigación para este libro, pensaba en achegarme un pouco á nosa historia literaria dende unha perspectiva de xénero, facer unha crítica de xénero realmente a nosa historia literaria. Un pouco pois, sospeitando que había uns problemas clásicos de xénero na nosa historia cultural, pois dende o propio feito de que na historiografía non aparecían os feitos e os nomes das mulleres, ata a propia retórica moitas veces que se utilizaba nos propios textos. Entón, esa era o meu primeiro desexo. Que pasou? Que así que fun acoutando un pouquiño o corpus, pensando, bueno, voume centrar nos textos máis canónicos da nosa historia literaria, vou empezar por un texto que se considera o texto inaugural, que foi un texto que se escribiu no 1887 por un señor que se chamaba Augusto González Besada, que acabou sendo ministro conservador en varios gobernos da restauración, e entón fun collendo pois, ese texto, outros máis varios do século XX, chegando xa aos propios textos da era postautonómica. Non? Decateime de que se daba unha aglomeración, pode ser, de certas imaxes, de certos xiros retóricos en torno ao que eu dei en chamar pois, o tropo do sentimentalismo galego. Non? Moitas veces aparecía a propia palabra sentimental, o propio adxetivo, pero a maioría das veces aparecía pois, mudado en moitos outros adxetivos. O propio valor do lirismo aparecía moitas veces, Galicia como terra lírica, os galegos ou a propia identidade galega como moi dada ás efusións líricas, non tanto a prosa, non tanto o ensaio, non tanto posiblemente pois, a escrita máis científica, máis histórica. O valor da pasividade aparecía moitas veces repetido tamén e sempre, ou a maior parte das veces, vencellado os valores do feminino. Sempre eran pois, valores, características que tradicionalmente no esquema de valores patriarcais pois, se alinean, se vencellan o feminino. A pasividade, o lirismo, a dozura tamén, o sentimentalismo, a emotividade, todo este tipo de valores. Aparecía moitas veces nas introducións das historias literarias que estaba eu lendo, pero tamén, bueno, ao longo de todos os textos, non? E, cara ao final, cando estaba xa cos últimos textos, deime de conta de que realmente o tecido mesmo da nosa historia intelectual, política, cultural, aparecía traspasado, non? Por esta retórica. E quixen pescudar, non quixen intentar entender o sentido histórico desta retórica. Para o cal xa non me valían, pode ser, simplemente o aparello da crítica feminista, aínda que foi crucial, obviamente, no meu estudo, senón que tamén me tiven que valer moito do aparato histórico do poscolonialismo, dos estudos poscoloniais.
os cales pois, teñen traballado moito en todo o eido da representación, como se representan as culturas pretendidamente subalternas para que se lexitime a súa colonización, para que se lexitime o seu sometemento. Como podemos representar a todos aqueles que nos queremos colonizar para que quede lexitimada a nosa posición. E nese campo de teorías pois apareceu dende o principio o propio concepto de orientalismo de Edward Said, non? Que nos ven a dicir que efectivamente o outro, o que se quere colonizar, ten que ser reducido a través dunha constante retórica que minimice o seu valor político, a súa entidade política, para que quede lexitimado o noso xesto imperialista, non? O noso asalto imperialista. Logo das teorías de Said, serviume moito tamén bueno, as propias teorías de Franz Fanon tamén, que son moito máis cáusticas, veñen a dicirnos que toda a retórica todas as retóricas coloniais realmente a súa función última non é tanto que tamén é a de lexitimar o propio exercicio colonial, senón a destrución última da cultura subalterna a través da hibridización dese proceso constante de deturpación da cultura autóctona acabando finalmente coa súa destrución. Por último, serviume moitísimo o traballo dun teórico moito máis contemporáneo dos estudos coloniais que se chama Homi Bhabha, que nos ven a dicir tamén que os estereotipos coloniais non funcionan soamente de xeito binario, é dicir, non son cousas que se poidan entender sempre pensando dende a perspectiva dun centro que quere lexitimar un xesto, un exercicio de colonización, senón que a propia cultura subordinada tamén tira réditos dese estereotipo colonial. Obviamente, os beneficios sempre van ser, sobre todo no eido do material, aparecerán moito máis minguados, pero que sí, as propias culturas colonizadas, co tempo, aprenden a funcionar nesa retórica creada para elas e para o seu sometemento. Moitas veces simplemente son unhas elites as que logran, non, tirar valor desa retórica, pero que sí que son elites que traballan constantemente pola perpetuación desa retórica, porque nesa perpetuación, nesa retórica, lles van os seus propios beneficios. Entón, esa teoría serviu moito. Como vedes, é todo un triángulo, ou incluso máis, non? De teorías tiradas do campo do poscolonialismo que me serviron moito para volver a ollada cara á historia cultural galega e pensar un pouco que puido pasar aquí. A ver, eu penso que é moi interesante sempre mantérmonos no nivel do discurso, é dicir, claro que vai haber posicións que sempre ou que constantemente van estar remitindo a idea de que existen caracteres nacionais ou existen caracteres colectivos ou hai certos povos que son así ou certos povos que son de outro xeito. Pero penso que, dende un punto de vista do estudo histórico, convénnos mantérmonos sempre no entendemento de que son discursos, que son construtos, son creacións, non? E que non remiten a idea, efectivamente, de que hai un grupo de xente que é dun xeito ou outro. Sobre todo cando estas ideas xorden dun contexto histórico onde hai un conflicto de poder, non? Aí é onde penso que temos que manter unha ollada moi, moi alerta e moi, moi fina, porque se poden dar cuestións pois, moi, moi importantes históricamente, non? Entón, claro, cando xurdiu todo este entramado de imaxes e de valores?
penso que temos tamén que cuidarnos moito de asignarlle a certos grupos ou a certas posicións ou a certos nomes posicións unívocas, porque foi todo ou é todo sempre inmensamente máis complexo. E os estudos poscoloniais constantemente nos lembran esa idea de que é todo, en contextos de conflitos de poder, sempre é todo moito máis complicado que simplemente manter unha estrutura binaria. Pero ata onde eu puiden entender, lendo todos estes textos, sobre todo na segunda metade do século XIX, claro, este era un momento, dende o punto de vista dos conflitos coloniais, era un momento moi álxido, se se pode, moi cargado para a historia do Estado español. Este foi o tempo, obviamente, no que se perderon as últimas colonias ultramarinas, pero tamén era o momento no que estaban creándose, ou estaban conformando, ou estaban collendo certo pulo os discursos nacionalistas periféricos do Estado, non? Entón, para o caso galego, por exemplo, esta fase formativa, se queremos enténdolo así, xerouse arredor de todo o imaxinario do celtismo. Creouse como un discurso, ao principio, historiográfico, é dicir, foi un discurso creado polos propios historiadores, e xiraba en torno a vocabularios que remitían case sempre a idea de forza. Cando se leen textos onde se empeza a teorizar o que é a identidade nacional galega, aínda que non se utilizase o termo nacional, aínda que en moitos textos sí, a idea era a de tirar forza de todo un vocabulario que proviña pois, do mito das nosas orixes celtas, que tiña que ver co bélico, que tiña que ver co rudo, co fero, coa independencia tamén, co feito de dos primeiros pobadores da Galiza seren xente cun instinto moi fero de independencia, moi pouco porosos, non? E o vocabulario que se utilizaba moitísimo nestes textos iban por aí, non? Por esa idea máis da forza e da belicosidade. Conforme foi avanzando o século, e así que, efectivamente, os discursos dos nacionalismos periféricos foron collendo forza, foron collendo pulo, o vasco e o catalán tamén, comezou a darse unha dialéctica que aínda se mantiña nos foros da historiografía, é dicir, é unha dialéctica que acaecía moito nos debates e nas polémicas que se daban entre historiadores, os historiadores que estaban nas academias da Real Academia de Historia Española en Madrid e os historiadores regionalistas, non? Que moitas veces eran tildados de demasiado pasionais, demasiado provincianos, non? Utilizábase eses termos. E nese xogo, nese conflicto de como facer historia, se facemos historia estatal española, non? Ou facemos historias rexionais, comenzou a darse unha dialéctica que intentaba minimizar os historiadores periféricos por seren, pois, como estou dicindo agora, pois, deixarse levar máis por pasións, non? E no, para o caso do galego, todo isto xerou a idea de que nese caldo de cultivo que eran os vocabularios do celtismo se podían utilizar outras imaxes, non? Que non remitían a forza, senón que remitían a idea do celta sentimental, do celta feminino. Isto vese moito tamén para o caso do francés, os escritos, por exemplo, de Ernest Renan, que é unha nación, falaba moito do celta feminizado. Para o caso británico tamén se utilizaba moito este tropo, e aquí tamén se deu. O que pasa é que, bueno, non se ten estudado moito este construto discursivo, non? Que se deu. Pero sí que empezou a aparecer moito nos textos. Efectivamente, pódese permitir ese discurso da diferencia nacional a través do celtismo, pero ser celta ten outros valores, que é que se vos dá ben a poesía, non a política, que se vos dá ben a música,
que sodes un pobo pois máis dado a paixóns, a abruptos irracionais, non racionais, non pertencedes ao logos, non? Entón, todo este deuse unha viraxe, non, discursiva. Quen se arrimou a unha ou a outra, claro, é un moi complexo. Sempre me coido moito de dar a idea de que uns claramente se arrombaron a unha vertente e outros a outra, non? Nese sentido, por exemplo, o caso de Murguía é extremadamente complexo. Moitas veces divulgase a idea pois dun pensador moi, bueno, incólume nese sentido e coherente nese sentido, pero por exemplo no discurso que deu nos Xogos Florais de Tui no 1891, creo que foi. Isto, na verdade, que agora non me acordo da propia data, pero é un discurso que se cita moito porque foi o único discurso que Murguía deu públicamente en galego, pero é un discurso no que el mesmo acepta que a lingua galega é unha lingua feminina. Que ven a dicirnos isto? Que todo ese vocabulario da feminización do galego xa estaba bastante asentado para aquel entón, e que o propio Murguía tamén xogaba con estes valores, non? Por qué? Porque permitían certo discurso da diferenza, sí que permitían certo discurso da diferenza nacional, pero desmobilizaba políticamente, na medida en que alineaba o galego co feminino. Sí, ben, esa é unha circunstancia común a case todos os nacionalismos tradicionais, que se utiliza moito a idea dunha nación muller, dunha nación, dun concepto de nación como feminino, porque moviliza ao home político a protección, non? Moviliza ao home político a protección dunha dignidade, dunha decencia nacional, na medida en que se conceptúa a nación como muller. Pero para o caso galego houve unha circunstancia, se cadra, aínda máis complexa, que foi que os homes que visualizaron o galeguismo como un movemento político por primeira vez, houberon de contrarrestar todo este entramado da feminización de Galicia que se dera aquí a finais do século XIX e principios do XX. Neste sentido, por exemplo, as primeiras os primeiros textos das Irmandades da Fala, a partir do 16, sí que son textos que están inzados de exhortacións, de chamamentos a que a xente, bueno, a que os novos homes do movemento abandonasen o vocabulario do sentimentalismo. Non? E entón, pois hai textos, por exemplo, dos irmãos Villar Ponte, dun primeiro risco no que se di abandonade os choromiqueos, deixémonos de laios, non? Van pensar que este é un pobo de mulleres. Hai referencias explícitas a que xa se identificara esta idea. Claro, que significou isto pro movemento? Que no, o que moitas veces se define como proceso de politización do galeguismo, que moitas veces se comeza a chamar nacionalismo precisamente porque é político, foi da man dun proceso de masculinización do discurso tamén. A miúdo tamén iba da man dun proceso de negación do lírico tamén. Estes primeiros textos, por exemplo, chaman atención polo pouco que remiten o rosaliano, o legado rosaliano. Afástanse da produción poética, por exemplo, e interésalles moitísimo a produción de prosa, de ensaio, aparecen as primeiras coleccións de narrativa. Estes son os primeiros os anos nos que aparecen estas primeiras estes textos, non? En galego, quero dicir, non en castelán, que obviamente xa se escribía. Porque, claro, toda a idea de que o galego só servía para a poesía,
de que o galego só servía para a expresión de, do amor á terra, non? Sempre relacionado co eido do sentimental. Todo iso eran moi conscientes de que había que deixalo atrás. E a retórica de xénero que se utiliza nestes textos é clarísima. A verdade é que sorprende, chama a atención que non se tivese estudado antes, porque é extremadamente clara. Sí, sí que hai, eu sí que fun capaz de atopar expresións directas ou entendementos directos de todo este tipo de vocabulario como un vocabulario colonizante ou colonizador. Sí que atopei expresións directas deste problema. Unha delas, moi recente, bueno, máis recente que os escritos das Irmandades da Fala, nun prólogo que escribiu María Xosé Queizán a segunda edición da súa primeira novela, Orella no Burato. Ela fala da xeración da nova narrativa galega, do primeiro Ferrín, de Rodríguez Mourullo, do primeiro Casares incluso, e fala daquela primeira xeración de escritores como escritores que escribían en contra do sentimentalismo. E ela explica este concepto do sentimentalismo como a condición dos colonizados. Foi unha das expresións máis certeiras que atopei na miña investigación deste problema. Non hai moitas, pero existen. Sí, a ver, eu penso que unha das eivas ou un dos problemas dos estudos nacionais, non, centrados en como se conformaron as nacións e as culturas nacionais, é que se centran nos imaxinarios como se fosen aparicións máis ou menos autocentradas, non, que xorden da propia autoconciencia ou da propia necesidade de soberanía, non? Mentres que, a miúdo, o que acontece é que os imaxinarios que nos pensamos como nacionais son realmente o resultado de procesos históricos dialécticos, irremediablemente dialécticos, nos cales pois hai unha presión externa que realmente, a través da cal ou a raíz da cal, realmente xorden reaccións, non? Que responden a ela. Para o caso, por exemplo, británico, onde, bueno, eu vivo no norte de Gales, polo que teño estudado para aquel proceso, xa existen moitos traballos que se centran en como o centro de poder inglés tense achegado ou ten descrito as periferias celtas, enténdase a galesa, a irlandesa, sobre todo, e a escocesa, aínda que non a tan grande nivel, como femininas tamén. Tamén houve un proceso de feminización do celta, e do galés e do irlandés, como razas irracionais, poéticas. Todo ese tipo de entramado sí que se dá. Para o caso do Estado español, tamén supoño que, efectivamente, porque os estudos nacionais se centraron máis na creación de imaxinarios nacionais autocentrados, tense descoidado un poquinho o estudo desta dialéctica. Eu últimamente fago bastante investigación no eido dos estudos cataláns, onde aínda perdura o debate sobre o carácter nacional. E aparece moito a idea do seny catalán, no? A idea de que os cataláns son xente pragmática, pousada, extremadamente práctica e moi dada ao pacto, por exemplo, non? Claro, obviamente, sempre deixando a un lado a idea de que isto poida ter calquera correlación coa realidade, o que interesa é cando realmente apareceu esta idea e cal foi o contexto histórico no que realmente tivo funcionalidade política, non?
E neste sentido resulta moi interesante, por exemplo, o traballo do historiador Vicenç Vives, un historiador crucial para a historiografía catalana, pero tamén un home político que conformou todo este concepto do xeny catalá, que realmente resultou moi práctico, moi funcional para unha cultura durante o franquismo, no cal pois había a idea do entrismo, non, das estruturas catalanas no estado español. Entón esta idea do catalán como moi dado naturalmente, casi étnicamente, ao pacto, viña ben naquel contexto político, non? Eu sospeito que pro caso galego deuse unha coxuntura similar, pero obviamente con funcións políticas diferentes. A idea de que somos un pobo sentimental dado casi étnicamente, non, ao poético, o nostálxico, o melancólico, remite sempre a idea do emocional, a unha forma de ser galego que está ben se mantén no eido do emocional, pero que non pode ser traída cara ao político, porque é precisamente iso o que case de xeito étnico non se nos dá ben, non? E entón esa idea, claro que ten un uso político, claro que ten unha funcionalidade política, e eu penso que a día de hoxe é aínda extremadamente rendible. Sí. A ver, o tema da lingua é moi interesante, porque en torno ás definicións da propia lingua tamén entraba todo este tipo de vocabulario. A idea de que o galego era unha lingua doce, musical, que aínda se escoita moitas veces a día de hoxe, non? E cando saímos de Galicia moitas veces, a min aínda me pasa, non? Que me diga, ai, sí, o galego a min gustame porque é unha lingua musical ou é doce, tal. O sea, que callou ata niveis bastante, bastante profundos. Cando falaba antes de que nas primeiras irmandades da fala se exhortaba os homes, os primeiros activistas, os homes políticos daquela xeración a non investiren as súas enerxías en poesía e escribir prosa, escribir ensaio, tamén hai referencias directas a que deixasen de escribir con diminutivos, non? Tamén porque claro, remitía outra vez a aquela idea, non? Entón, eu penso que as reflexións sobre a lingua están históricamente inzadas de todo este tipo de problemática. Ben, ao longo da historia, sobre todo do século XX, deronse moitas mutacións dentro de todo este entramado ao redor do sentimentalismo. Nas culturas políticas durante o franquismo, nas cais se deu moito a entender a idea de que só había espazo para a actividade cultural, que esa era a única forma posible de practicar a galeguidade, algunhas destas mutacións redundaban moito na idea do individualismo dos galegos, da idea de que casi non temos no noso xen colectivo a capacidade de organizármonos políticamente, por exemplo, que somos xente reticente, non dada, non, pois o entendemento do colectivo. Claro, resulta interesante tamén ver como as nosas propias tradicións do galeguismo cultural tamén retornaban, non, a esta idea, a todo este vocabulario, para divulgar non se sabe moi que non se sabe moi ben que tipo de ideas sobre o carácter nacional, pero están aí, e penso que aínda se poden atopar moitas reverberacións a día de hoxe desas ideas. Eu, para toda esta investigación, lin bastantes, bueno, algúns dos libros que deixou Fraga escritos, non se sabe moi ben se escritos por él ou non, pero sí que aparecía moito esta idea de que non se nos dá ben a concepción e a organización do colectivo e, sobre todo, a organización política. Pero, claro, despois lendo, por exemplo, textos dun Victoriano García Martí, que era
bueno, un ensaísta galego, xa afincado en Madrid, pensionado polo goberno español, que escribiu bastantes libros durante os 40, os 50, os 60, escribiu o prólogo tamén, as obras completas de Rosalía de Castro, publicou moitos libros sobre Galicia, Galicia, la esquina verde, Galicia, la esquina atlántica, non sei que, onde constantemente, durante capítulo tras capítulo, se machacaba coa idea de que non temos nin o máis mínimo instinto de violencia, que pasamos a nosa vida nun estado profundamente nostálxico, que non nos dá para case nada máis, e que vivimos como envoltos nunha brétema, non? E escribíronse libros enteiros para consumo español, podese dicir, pero que aquí, obviamente, tamén callaron, na medida en que se atopan moitas reverberacións de todas esas ideas aínda a día de hoxe, sempre con usos políticos, ao meu entender, claros, non? Sí, unha das cousas máis interesantes que eu puiden atopar e investigar para este libro foi, efectivamente, como comentei agora, a idea das diferentes mutacións de todo este discurso, non? Para o caso, por exemplo, de Uxío Carré Aldao, que era un home que traballaba no Ronsel Murguiano, coetáneo del, tamén vencellado a Real Academia Galega e a posteridade rosaliana, non? Escribiu unha primeira biografía de Rosalía de Castro. Sí que aparece moito nos seus escritos en breves narrativas que deixou, pero tamén na súa historia literaria, toda esta idea do sentimentalismo galego como un marcador de civilización. É dicir, dándolle voltas un pouco a esta idea de que no vocabulario do sentimental sí que se podía construir certo concepto da diferenza nacional, viñan a dicir o castelán é esa lingua ruda, é esa lingua seca, e o galego é unha lingua moito máis doce, moito máis dada á expresión dos sentimentos, pero, cuidado, o sentimental non é feminino. Eran perfectamente conscientes de que cabía esta deturpación, non? Cuidado, o sentimental non é feminino. Non é malo ser un home sentimental. Os galegos somos homes, somos sentimentais, pero eso ponnos nun estado máis avanzado da civilización. Había, claro, eran as décadas nas que tamén todo o vocabulario da teoría da evolución, non? Estaba moi en boga. Entón, toda aquela idea de que había varios estadios na evolución dos povos e o galego estaba máis avanzado por sermos sentimentais. Aí tiveron que facer todo un traballo de masculinización do sentimento. Para o caso de Carballo Galego, a problemática é completamente diferente. No caso de Carballo Calero, eu, bueno, estudo tanto os seus textos literarios, creativos, poéticos e narrativos, como, obviamente, o seu labor como historiador da literatura galega. E aí o que atopo é unha cuestión que eu chamei de hipermasculinización. Dado que subxacía a toda a idea da nosa historia cultural ese constante perigo de sermos feminizados, de sermos un pobo de mulleres, non? Que dicían os textos das Irmandades de Safala, moitas veces o que se atopa nos textos de Carballo Calero é unha reacción de hipermasculinización da súa lectura do feito literario galego. Vese isto moi claro, por exemplo, no distinto tratamento que lle dá na historia da literatura galega contemporánea a Pondal e a Rosalía. En Pondal, louva toda a idea do bardo poderoso, promiscuo, solteiro, que disfrutou, non? De moitas mulleres ao longo da súa vida, mentres que, obviamente, no caso rosaliano, non é que, obviamente, non valore os mesmos trazos, hai que entendelo tamén como un home de seu tempo, pero que nega o propio corpo rosalián, nega a propia vivencia real, non, da escritora, sublimando
todo o seu legado e todo o que ela deixou escrito a unha especie como de abstracción sentimental, non? Entón, aí tamén subxace todo isto un problema moral. Son textos extremadamente patriarcais, nese sentido, extremadamente sexistas, nese sentido. E a mí moitas veces preocúpame moito para o caso de Carballo Calero, o seu legado, como ten un valor icónico tan extremadamente marcado, tan extremadamente cargado, e hai certas débedas non pagadas aínda, e niso radica moitas veces o forte e o poderoso do seu legado, dase un certo estaticismo, dase un certo valeiro crítico en torno ao seu legado. Cando digo crítico, non digo crítico no sentido negativo de que o hai que criticar, senón no sentido de que hai que facer unha lectura histórica. Semella que esa lectura histórica se ten que retardar, se ten que adiar, na mentres non se salden as débedas, non? E penso que realmente hai un perigo aí de que se está adiando un traballo que, por exemplo, a crítica feminista galega non puido facer ou non quixo facer, porque os textos Carballo Calerianos realmente están inzados de un vocabulario extremadamente sexista que compre estudar. Históricamente, un dos valores máis interesantes de todo este constructo do sentimental é que, como políticamente non resulta xa problemático, o espectro enteiro do galeguismo, non? Pode realmente arrimarse a él, porque non causa resquemores na medida en que se manteña no eido do sentimental, non? De sentir a galeguidade como unha vivencia máis sentimental que a política. É obvio que o nacionalismo ten identificado esta problemática, pero penso que dende o aparato teórico do marxismo anticolonialista, non? A través do cal se identifica a correlación desigual de forzas, pero tamén se reifica a posición resistente, dándose a circunstancia de que esa posición resistente ao final acaba xerando as súas dinámicas de poder, de centros e periferias, e acaba tamén funcionando como unha ou dando lugar a unhas praxes bastante estaticistas tamén. Na medida en que non se chega a nosa finalidade, que é obviamente a liberación nacional, esa posición resistente perpetúase, non? Moitas veces sen chegar a asumirmos ou sen chegar a podermos observar as propias contradicións e as propias dinámicas de poder que tamén xera esa posición. A ver, a min, como unha primeira función que se me ocorre de catármonos de todo isto, aparece a propia idea de que tipo de cultura se fixo en nome deste discurso, non? Porque é obvio que se moveron e se negociaron moitos privilexios e moitos recursos en nome deste discurso, que era un discurso total e absolutamente inofensivo. Era un discurso que permitía certa acción cultural inofensiva, que non iba a causar ningún tipo de problema político, pero a través da cal se movían favores e se movían privilexios. Nese sentido, por exemplo, a min interesoume moito, aínda que non o trato no libro, é unha cousa na que estou a traballar últimamente, a figura de Juan Naya, por exemplo, que foi o arquiveiro da Real Academia Galega durante 40 anos ou así. Indo aos arquivos de Juan Naya e lendo a súa correspondencia con intelectuais, non? Durante os 40 e os 50, que querían ter acceso a inéditos, a documentos, aos arquivos que tiña a Real Academia,
percíbese todo un entramado de intercambio de intereses. Non? Juan Naya, por exemplo, mentras a única filla viva de Murguía e de Rosalía de Castro vivía, el tiña acceso a aquela familia. Ter acceso a Gala Murguía era unha verdadeira metodoloxía de investigación mentras ela estaba viva, porque aquela muller, obviamente, tiña unha memoria, aínda que era unha memoria selectiva, ela podía dicir certas cousas ou non. Ter acceso a Gala Murguía era crucial para xente, por exemplo, como Bouza Brei ou os intelectuais do franquismo. E Juan Naya actuaba de barreira, non? Que deixaba ou que facilitaba ou non acceso a aquela metodoloxía viva de investigación en base a certos favores, a certas visibilidades. Todo iso facíase en nome do amor a Galicia, do sentimento por Galicia e dunha forma de facer cultura total e absolutamente inocua, que non lle ia traer problemas a ninguén durante durante o período franquista. Ata que punto estas prácticas aínda seguen vivas a día de hoxe? A min eso resultame moi, moi, moi interesante de estudar e de investigar. Claro, é difícil tamén porque tens que entrar en correspondencias, tens que entrar en epistolarios, e non todo está disponible. Pero esa socioloxía da cultura que se fixo en nome do desinterese, non? Porque o amor á nación é total e absolutamente desinteresado, non? Enténdese que é así. Eso é como querían que se entendese, claro. Toda esa socioloxía da cultura en nome dun amor, dunha relación sentimental con oso, interésame moito, porque penso que no fondo hai realmente un intercambio de privilexios moi estático, moi de querer ficar, moi de querer perdurar, no fondo moi pouco relacionado realmente coa cultura real, podese chamar de algún xeito, que se fai neste país, non? Nese sentido, por exemplo, máis historiográfico, interésame moito o traballo da historiadora Ana Cabana, porque parte da base de que efectivamente vivimos constantemente ou a nosa relación coa nosa propia historia política, coa nosa propia historia de resistencia e de activismo está totalmente mediatizada polo veo este da nosa suposta pasividade, do noso suposto estaticismo, de que non opuxemos resistencia real, non? E entón, partindo da base de que eso era un constructo histórico e político, esta historiadora vai as fontes, non, de documentais orais, máis relacionadas, bueno, ela céntrase no eido no campo do rural. E é quen de identificar formas de resistencia, pero non só de resistencia, sino tamén formas de persistencia. A xente quería seguir facendo o que fixera en toda a vida, pero non por conciencia política, senón por persistencia, por que querían seguir a facer o que eles eran. E aí sí que foi capaz de atopar formas de acción política, verdadeiramente política, e combativa, que nada tiñan que ver coa organización política tradicional, non? E a mí, por exemplo, ese tipo de traballos me interesan moito, os que identifican que aquí houve un veo, unha barreira, non? Que se plantou no medio de nós e a nosa relación coa nosa historia de activismo político. E iso penso que é un perigo moi, moi real e moi tangible da situación na que nos atopamos a día de hoxe, que non atopamos os carreiros que nos levan a entendermos a nosa propia historia de activismo político e de forza, porque sempre se nos remite a idea de que aquí non se fixo case nada, non, nese sentido. A ver, eu para o caso de Ramón Piñeiro, os textos nos que máis me centrei, por razóns obvias, foron aqueles textos nos que fala da saudade,
non? En nos que intenta establecer unha diferenza entre o que é a saudade e o que é a morriña, en nos que intenta teorizar en que consiste toda esa idea, sempre dende un punto de vista pretendidamente filosófico, non? Pero estes textos o que me levaron foron a outros, se cadran un pouco máis repartidos, noutras antoloxías que é un pouco máis difícil de atopar, os textos nos que realmente teorizaba cuestións sobre o noso suposto carácter colectivo. E aí sí que foi onde atopei todas estas reverberacións do vocabulario do sentimental, que, claro, aínda que naquel momento se estivesen formando, se estivesen divulgando como un espazo para a nosa diferenza, sí que a súa orixe, a xénese de todas estas ideas e todas estas de todos estes valores, sí que provén desa dialéctica de poder entre, bueno, provén dunha circunstancia colonial realmente, non? É dunha dialéctica de poder entre un centro que quere crear unha idea sobre unha periferia e que a propia periferia despois consome esas ideas, non? E divulga. Claro, o interesante sería aí traer para a luz eses textos e estudalos históricamente e estudar tamén cales son as trazas que perduran, porque esa é a tradición da cal beben as institucións postautonómicas, non? E sobre todo as institucións culturais. A mí, nese sentido, aínda que como investigadora leo e consumo culturalmente de todo, a mí, nese sentido máis político se cabe, pareceme dun valor absolutamente inmenso calquera cousa que xurda fora das institucións. E a día de hoxe, desgraciadamente, pero tamén dun xeito moi intenso e bastante trepidante, están collendo pulo e están collendo ritmo iniciativas que chaman moitísimo a atención e que xorden da xente, dos colectivos, das asociacións, un tecido de asociacionismo moi forte que hai neste país e que penso que compre dar visibilidade, porque aí é onde moita xente despois se leva sorpresas, non? Sobre o tema este do asociacionismo e da nosa propia historia de activismo cultural, a min, por exemplo, chamame moito a atención como investigadora, porque tive ocasión de achegarme un pouco máis ao tema, a propia historia da Casa da Matanza, da Casa Museo Rosalía de Castro. Aí atrás, por mor da conmemoración que houve o ano pasado, convidaronme a facer un traballo sobre a propia historia da Casa Museo. E fun quen de identificar, non, de facer un pouco o trazado histórico do momento no que houbo unha subscrición popular para renovar a casa e convertila en casa museo. Fun á hemeroteca e lin un por un os números da Voz de Galicia durante o 1970 e o 71, onde case todos os días na páxina 8 aparecía unha listiña dos cartos que foran levando a xente ás delegacións da Voz de Galicia e do Banco Pastor. Todos os días había nomes de xente total absolutamente anónima que levaran cartos. Había algúns que eran verdadeiramente estarrecedores, non? Uns galeguiños pobres, 5 pesetas, as costureiras de Ribeira, 10 pesetas, a mestra do colexio tal cos seus alumnos, 50 pesetas. Obviamente había tamén institucións, asociacións e particulares de nomes moito máis coñecidos, pero lograron xuntar 1.500.000 das antiguas pesetas para remozar a casa e facela o que hoxe é. Aí, ese episodio, por que non se coñece case? Por que non se deu a valer
como un relato de dignidade, como un relato realmente que nos une a nosa historia de activismo e de reacción popular. Por que non se sabe iso? Por que nas propias mensaxes que se deron no día da inauguración, o propio presidente do Padroado, non, Rosalía de Castro, volvía a idea de que os galegos, xa se sabe, nunca responden á chamada da terra. Nese día, o propio día que abriron a casa e que xuntaran toda aquela chea de cartos, non foron quen de devolverlle á xente un relato de dignidade. A min eso pareceme moi, moi, moi interesante historicamente. Por que se segue a negar ese relato de dignidade política? Sí, a ver, unha das cousas que máis me chamaron a atención cando estaba investigando para todo isto é que chegou un momento que xa había evidencia para este argumento por todas partes. Semellaba bastante tremendo, non? Como por onde mirase había probas, non? Que me remetían a esta idea. Podemos, por exemplo, visitar a Casa de Galicia en Madrid, non? Que hai ali exposto para exhibir como representación ou como representación que se pode consumir, non, do que é a identidade galega, pois unha estatua que se titula Saudade, non, ou unha exposición de fotografías sobre a emigración galega que remite a idea, bueno, creo que o título da exposición é O País dos Mil Adeuses e remite constantemente esta idea lacrimóxena dos galegos que choran, non? Viuse isto claramente logo da traxedia de Angrois, tra la cal os titulares que apareceron tanto na prensa estatal como na nosa daqui, así máis mainstream, non? Pois aparecía a idea de que aquí estábamos a chorar, non? Cando realmente había unha reacción de moita carraxe e había unha reacción de moita solidaridade que non apareceu tanto nos titulares. Sí que houbo, acórdome, un artigo bastante, bastante crítico con este tema en Praza Pública e que realmente identificaba moi ben toda esta idea do galego lacrimóxeno. O que fago no libro é fixarme, por exemplo, na creación da marca turística Galicia me guardas el secreto, que creara a Xunta de Galicia no 2011 e para a cal lle encomendaran este traballo a unha empresa de comunicación foránea, non? A idea ali era un pouco unha reiteración de todas estas ideas. Era un vídeo pues con sempre, obviamente, con imaxes da paisaxe, con brétemas, con néboas, aparecía a palabra morriña así como pretendidamente subliminal, pero non era. E a voz en off era unha voz feminina que se pretendía que, conforme a xente vía o vídeo, acabasen por identificar coa propia Galicia. Era a propia Galicia falando, non? Galicia, muller. Acabo cunha imaxe no libro que a mí me resultou moi, moi, bueno, que resumía moi ben o que eu quixen decir. Que foi unha imaxe que tirei da campaña electoral do PP do 2009, na cal lle fixeran a Feijó un vídeo moi familiar. Saían os seus pais, saían a súa irmá, saía un tío facendo comentarios sobre as súas cualidades máis persoais, máis íntimas, e o colofón do vídeo era a mãe de Feijó dicindo que o seu fillo estaba casado con Galicia. Non? E acabo o libro un pouco con esta imaxe, outra volta, da Galiza feminina, da Galiza muller, que está ben para ser adorada, está ben para ser querida, pero que non existe como suxeito político, non? E esa é un pouco a imaxe coa que remato o libro.